Levamos 2 semanas coa Pinacoteca aberta, coa Pinacoteca xa a disposición de todas aquelas persoas que a queran visitar, e a verdade, os números que temos en só 2 semanas manifestan claramente que acertamos, que era unha demanda absolutamente pedida pola cidadanía, porque, por este dato que os vou a dar, en só 2 semanas, máis de 2.600 persoas visitaron xa as instalacións da nova Pinacoteca. Este plan divulgativo, que toda a cidadanía coñeza a Pinacoteca, que toda a cidadanía poda gozar dos grandes tesouros da plástica galega a través de esa exposición que temos en estes momentos o fermoso rostro do país. Ademais das visitas guiadas, queremos tamén que a igualdade de oportunidades chegue ao arte. Vamos a adaptar tamén e imos a desenvolver unha serie de visitas guiadas adaptadas ás necesidades de colectivos específicos. É dicir, non vai haber ningún colectivo que se quede por mor de algún tipo de atención especial que necesiten, non se vai a quedar ningún colectivo sin poder presenciar, sin poder disfrutar da Pinacoteca.